Adrián? Adrián? Hai alguén? Vai, home, o que faltaba. Así que o xuís convertido no ladrón de bicicletas de Porto Sás. Pero, Pitusa, por favor, é un regalo, é para Dani. Hoxe está de aniversario. Teño che visto patronear e non o faz nada mal, a verdade? Home, daqui sacan o ferro pros barcos. E logo, por que non te metes no equipo? Se pagades ben. Segundo explicou Celia Rei, a alcaldesa, o rexistro está aberto a todas aquelas persoas que demostren que conviven xuntas e queiran legalizar a súa relación sen teren que casar. Carmela e máis eu queremos que nos apuntes. Vos? Sí, podemos. Claro que sí, pero é que eu non pensei. Bueno, vaya. A mí non me importan nada as vosas liortas cor de Cormelle. Ah, é que tamén está en xogo o nome da empresa. Esta regata é contra o Varadoiro de Toñito. Xa está. ¡Ay, va, bici! ¿Te gustaste? Sí. Sí que vas a Alemania. Felicidades. Non, vai a Austria. Austria. Sí, pero o mellor de todo é que me podo incorporar este mesmo trimestre. Agora? Pero se ti me deixas. Sí, é o que queres, non? Unha familia non é unha unión de dúas persoas calquera, nin un grupo de xente. Ainda non sei se a don Vicente non lle andará pola cabeza que ti e máis eu... Non. Tes razón. Tes razón. Quedou avergonzado. Estálle ben por mal pensado. Atención, estimada clientela, que vos vou encher o dente co menú para a boda de Andrés e de María. De primeiro aperitivo, xamón, lombo, patés, queixos, empanada e máis croquetas, que sei que che gustan ben, Ramonazo. Despois de primeiro prato temos marisco, salpicón de la Josta. De segundo xa directamente entra... Percebes? Ai, non che contei, Evaristo. Miña nai querida, por algunha razón descoñecida, mira, tía, que dis que non quere, percebes, porque, vai, da última vez que o enganaron e que lle meteron un pau que quedou transparente, o fulano, mira, tía. Ese fulano é como a Virxe do Puño. É o que lle dis? É efectivísimo. Ai, queres máis baratos? Pois que os baratos. A ver, de segundo prato hai unha carne exquisita. E logo de sobremesa, a torta de boda. Ei, eso sí que ten unha pintaza, Non, pintaza ten, pero se non hai boda, que pintaza nin que nada, non? Que tal? Que tal o Dani? Dani, ben. Chegou ben, e iso, que manda recordos para todos e que, nada, que non hai problema. É que nervioso pola boda, Nervioso tiñes que estar ti cos teus negocios, Ramonás. Por que estás nervioso? Temos todo aquí controlado perfectamente. O menú, a colocación dos invitados. E van vir dous fotógrafos e un cámara para gravar a boda. Aló. Na radio temos preparada unha sorpresa. Gravamos unha morea de veciños falando de tía de María, da boda e de todo iso. Ímonos chamar Porto Sás in Love, non? Porto Flash. Bueno, veremos a ver. Eso, que hai un programa especial, vale? Sí, eu falei de cando te expiras de cando... Sí. Tamén os veciños tamén de petición popular tamén dixeron que querían, percebes, casi que todos, Xuís, do preso xa aclaremos. E por a orquestra nada, que está contratada. Ai, e van vir dous camareiros. Oye, mirad unha cousa, é que María máis eu, o que tiñamos pensado era unha cousa así máis pequena, non? Máis tranquila. Pero que dixo? Só casas unha vez na vida, puta! Andrés, pero se todo o mundo fala da boda, e non só en Porto Sás, Pois mira, casi prefiro que non se fale tanto. Pero isto que... Antes, señor. Toma. E non nos perdas, por favor. Non, desta vez non ha de desaparecer nada, non é, niña? Non vai desaparecer nada, padriño. Pois ti tranquiliño, che. Tranquiliño porque o que tal como temos estudiado vai ser unha boda de alto copete. De alto como é? Ladislao, de alto
de alto standing destes, Mira, vai ser como a que recordo eu. En Macao, que era un de Macao máis unha galega que llegou a boda. 20 noites máis 20 días seguidos. Ao acabar a boda se estaban divorciados. Parece que a boda de Andrés e María vai ser todo un acontecemento, non? Ti espera. Eles din que quere que sexa algo íntimo, pero a xente toda está empeñada en unha festa rachada e que vaya todo o mundo, non sei eu. A verdade é que xa se falou tanto desta boda que non a van poder facer como les queres, non xa verás. Buf, que tarde é. Teño que empezar a corrixir os traballos dos rapaces, senón non me vai dar tempo, Non podo creer. Hola. Hola. Cando volviches de Berlín? Hoxe mesmo. Uxi, que fas aquí? Queríate ver. Hola, Xurxo. Hola. Que tal todo por Berlín? Moi ben. A exposición foi un éxito. Que tal se tomamos algo e cho conto? Invito eu. Vale, veña. Ves con nós, Xurxo? Non sei, pero como dixeches que tiñas uns traballos... Gracias, é que estou moi ocupado. Pois nada, encantado de verte. Ata logo, Xurxo. Ata logo. Sí, home, sí. Encantado de verte. Encantadísimo. Xa ves, a caixa é moi fácil de manexar. E se a queres abrir sen marcar ningunha compra, daslle aquí. Aquí. En canto as cousas, ti xa sabes como está todo. Eu ireiche explicando como funciona o frigorífico, como levamos as contas e todo eso. Que, Pauliña, como levas? Pois malo será que non me amañe ben soa, non? Eso Malo sí, será. os primeiros días mentres non aprenda ben, non me deixe de soa. Tranquila, e de andar eu por aquí para botarche unha man, Vale. Hola, que tal? E ti na caixa, Paula? Home, alguén terame que sustituir mentres imos de lúa de mel, non? Ajá, así que va a ser a nova caixeira do súper. Eso parece, non? Moi ben. E a radio? Xa non é nada maña se ven sen min. En canto teño un momentiño libre vou por ali e xa está. Non o creo, vas ter traballo de abondo, Sí. Chegou carta de Dani. E que che conta? Pois nada, o típico que nos extraña moito e que sente non poder vir á boda. E que lle gusta moito Austria. Que ben, menos mal. Has de adaptar, xa verás. Podemos falar un momentiño? Sí. Veña, pratica un pouco. Vou atender eu aí. E nada, que están todos empeñados en que a boda se celebre como se fose un acontecemento social. Desta vez quedáramos en que ia ser unha ceremonia máis íntima, non? Sí, claro que quedáramos, pero non hai maneira. A xa le pasa yo mismo, que era adornalo o Consello nin que viñera un ministro. E por que non falamos con Petróleo, con Celia, con todo o resto e lles dicimos que esquezan todo este barullo? Porque eso é moi difícil. Non ves que a xente ten ilusión? Xa, ilusión, pero os que casamos somos nós. É que deixaos. Non ves que hai moita xente que quere vir a nosa boda e non podemos convertelo nunha cerimonia íntima. Xa. Por certo, falando de invitados, hoxe chega a miña nai. Falaches con ela? Sí, e antes de que a coñezas, quero que saibas que é un pouquiño especial, E que queres ir con eso? Pois que é moi súa e que lle gusta meter o nariz onde non a chaman. Vamos, que é pesada. Non ha de ser para tanto. Non, que sí.
Ademais, hai moito tempo que non a vexo, e as últimas veces que falei con ela e con meu pai non fixemos máis que berrar. Pero, por certo, que pasou tan grave para que non falaras en 2 anos con eles, nin viñeran á boda, nin nada? Ao intento de boda, claro. Discusións familiares, xa sabes. O importante é que teñas paciencia con ela, E que xa che digo que hai veces que non hai que nature. Ainda así apetece-me coñecela. A mí o que me apetece é que esta boda pase dunha vez e marchar canto antes de lúa de mel. Sabes a quen é o suís que che vai sustituir? Sí, chamase Carlos Porto, e creo que chega hoxe mesmo. Hola, bos días. Non serán tan bos. Home, pois o ceo está despexado, non? Vai chover. Non creo. Sabe onde está o xulgado? Sei. Pódeme dicir onde está? Podo. Por favor, se é tan amable, dígame onde está o xulgado. Primeiro, ten que ir ata a praza. Ponse diante do Consello e a rúa que vai á dereita. Á dereita. Moi ben. Ata logo. Home, amigo, que? Vostede non é daqui, non? Pois non, acabo de chegar. Chámome Carlos Porto. Eu Evaristo Currás. Encantado. Igualmente. É que xa iría a falar dos percebes de aquí de Porto Sás, claro. Home, algo sentín, sí. Justanlle, non? A quen non, non? Home, a quen non. E logo estes que hai aquí, aí ten. Son como puños ou non? Moi vos. Queres pouquiños? Home, pois sí, póñeme un quiliño. A como son? Un quiliño valen 7.000, pero deixo a 5. 5.000? Sí. 5.000 que só me leva un kilo. Se me levase que era 3, deixaballos a 4, pero... Non, só quero un kilo. Un kilo só? Sí. Pois ala, veña. Veña, rápido, que non... Mete por aí por algún lado, veña. Pero non ten unha bolsiña ou algo? Ai, que carallo, a bolsiña saio eu perdendo, amigo. Vamos, que contra a bolsiña sempre, toma, ó. A ver que ainda de vir a parella, me queda aquí nada. Ala, veña, 5.000. Moi ben. 5.000, non? Aí vai, 5.000. Moi ben. Que? Non se fía, logo? Que pensa que están conxelados ou que? Non, se teñen moi boa pinta. Home, é mellor sustancia, xa verá como lles julichan. Ala, marcho que teño que... Pero, estes pouquiños pola bolsa, que non se pode andar regalando, Ben, encantado, bos días. Non tan bos. Vai chover. Non, home, iso é imposible, se na tele anunciaban que... Non pode ser. Daquela o xulgado dicía que estaba fronte ao Concello a dereita, non? Ali estaba a última vez que o vin. Ata logo. Ay, qué raro. Empezó a chover de repente. Espero que mañana non chova, está ya todo ben. Oi, chichos. A miña muller diz que é raro que chova, E que? Así que está Alberto outra vez por aquí, non? Alberto, non me fales de Alberto. Estou farto de tanta exposición en Berlín, tanta pintura... Pues a mí pareceme encantador. Encantador de serpes, non? Home, normal que non che caia ben, non? Ou que? Pois claro que é normal que non me caia ben. A ti caeche ben petróleo. É insoportable. Últimamente pasa moito por aquí, Porque quere ver. Non, xa me decatei, Ti morres cos celos, morres cos celos. Petróleo, que celos nin que... O que? Ai, Xurxo, está celosísimo. Sí, vale, un pouquiño celoso estou, é que... Mira, estás toliño por verte, non nos disimules.
A ver, decídete, chico. Ai, non sei. Ti pensas que é tan fácil, non, Belinda? Sí. Facilísimo, Lindiña, ven aquí. Ti... Cóllela así, non? Che, cóllela así, rejalas a mirada e comes os fusiños. Ni fusiños ni nada, mira. Dille algo bonito, que eso que nos gusta. Tanto fala. E declarúseme todo meloso. Que va? Eu... Collina polos brazos e dixenlle, Lindiña, tranquilamente a metade das mulleres de Portosás darían a vida por ter un maso como a mí na cama. Sacúdete, papi. Entón, collina é raca. Non sei, igual te de razón. Non sei que fago, Belinda, chamo. Claro que sí, chama. Seguro? Dúas veces, chama, dúas veces. Pois veña, vou na chamada. 5 pesos. Tres cambio por aí. Sí. Non, teño. Está chamando vostede ao centro de saúde. Neste momento non o podo atender. Deixe unha mensaxe e despois doilo sinal. Gracias. Berta, son eu. Teño que falar contigo para che dicir que te quero. Chámame canto antes. De todas as maneiras chamareite outra vez, vale? Un bico. Quérote. Ala, xa está. Muy ben, Xurxo. Podía estar mellor, ainda mesmo. Non sei se faría o correcto, Claro que sí. Tío, que tiñas que facer, o que che dicía eu. Cóllela pola cintura. É raca, cómelle os fusiños. Papi, teña parabólica posta, Estou-lle dicindo que de raca nada, che. Mira, venme axudar, que hai moitas cosas por facer pa boda. A boda. Na vez de casar Andrés e María, parece que casamos ti e máis eu outra vez polo rito vudú. Gracias. Quiten. Gracias. A ti, a nova caixeira. Moi ben, Que sí. Dalle recordos a Delfina que se mellore. Gracias, serán dadas. Miña nai, que maneira de chover. Hola, como está? Hola, ese aquí o paraguas. Pas. Eso que anunciaban bo tempo. Mira, María Ares. Sí. María Ares. Sí, son eu. Tanto gusto en coñecerte. Igualmente. Dixe que te vexe ben. Ai, miña filla. Mire, quen é vostede? Ai, son Carme, a nai de Andrés. A señora Carme? A túa sogra. Encantada. Odio pronunciar esa palabra. Pois encantada, pero Andrés non me dixo nada que viña tan pronto. Porque pensaba vir antes, pero non puiden, pero el faloume moito de ti e díxome que eras guapísima. Ala. E non se enganou, verdade? Gracias, señora Carme. Pois... Ben, eu tiña que vir antes, xa o sei, a boda, esa boda que non se celebrou. Pero Andrés e eu, pois, discutimos. Mira, mellor non falar diso porque alporízome. Por certo, María, e que lle pasou a túa nena? Pois nada, Está ben, é algo non? que xa pasou, xa está recuperada. Bueno. É nada. É nada, pero mira, Portozás... Gústalle? Unha maravilla. Sí. É unha vila fermosa. Encantadora a vila. Sí, pois ela é a nosa alcaldesa da vila, Celia Rey. Encantada, Carmen. Tanto gusto. Así que lle gustou moito Portosás. Ai, divino. Ele é Paula, traballa na Radio Municipal. Paula. Cantas cousas. Vaime substituirme en 3 imos de lúa de mel. Ajá. Así que lle gustou Portosás. Fermosísimo. Eu sei que tiña que vir, pois, unha semana antes da boda, pero a verdade, a quen quería coñecer era ela. Temos tanto de que falar. Pois sí. Por certo, onde está o despistado do teu prometido? Pois está na casa. Se lle parece, imos para ali e de paso xa coñece a Iria tamén. Sí. Non te preocupes, o novo xuiz chegará hoxe. Ti coñécelo? Non, ainda non veo por aquí. Pois a ver se chega pronto, que estes papéis do Obradoiro son moi urxentes. Eu non podo facer nada, sinto. Espero que se dé a presa a asinar porque necesito os canto antes. Seguro que se lle dis que son urxentes, logo o fai. Iso espero, porque dependo del. Ala, marcho que ainda teño que amañar o piso para o novo inquilino. Debe estar a chegar. Bueno, gracias, Pitusa. E adeus. Ata logo.
Perdón, pero non se pode aparcar aquí. Eu creo que sí. Xa estamos. Outro domingueiro que pensa que pode facer o que lle peta. Pois non se pode aparcar aquí, meu señor, porque ese sinal di que aquí só pode aparcar o xuiz de Portosás. É vostede, xuiz de Portosás? Sí. Perdón? Son Carlos Porto, sustituto de Andrés Domínguez. Eu son María Xesús Seuane, a secretaria do xulgado. Encantada. Pódeme chamar Pitusa. Perdoe. No se preocupe. Entre, por favor. Pase, por favor. O señor Domínguez chegará de contado. Esta é a miña mesa de traballo. Este é o seu despacho. Sí, mamá, sí. Mamá, se calas un momentiño, eu... A ver... Mamá, podo decir... Sí... Mamá, hai interferencias, eh? Sí, non se escoito nada. Veña, ala, adeus. Señor xuiz, presento-lle o señor Carlos Porto, o novo xuiz. Ah, encantado, igualmente. Que tal? Eu son Andrés. Que, xa viches o teu novo despacho? Sí, máis ou menos. Pasa. Pois nada, aquí ten a maior parte dos arquivos, pero vaya, que se necesitas algo, mellor é que lle preguntes a Pitusa, eh? É a que mellor coñece este xulgado. Xa puides É unha muller moi eficiente. E a maioría dos casos que atoparas aquí pois están relacionados co dereito marítimo, con lindes, herdanzas, xa sabes, non? Supoño que non terás problema con iso, xa sei que fuche o primeiro da túa promoción. Sí, agora o que preciso é un poquinho de práctica. Pois créeme, Portozás e os seus veciños son un auténtico desafío práctico para un xuiz, eh? Pero son boa xente. Sí, xa puiden comprobar, sí. Por certo, xa coñecín a dous veciños. Un mariñeiro que estaba sentado no porto, que tiña un xeito moi peculiar de falar. Ah, Mergacho, sí. Sí, non será a última vez que teñas que falar con el. E tamén un mariscador moi amable. Por certo, vendeume 1 kilo de percebes nada máis chegar. Espera, un así moreno, revirado, cunha raspeta no peto moi convincente. Sí. E Evaristo Currás, é un mariscador furtivo. Por certo, os percebes que che vendeu están en veda, eh? Vaya, pois xa teño o meu primeiro caso como xuiz de Portozás, non? O segredo está na paciencia, Carlos. Sobre todo con Currás. Cuidado con ele, non te fíes. Xa terei tempo de coñecelo. A ele e o resto da vila, claro. Gustarache isto, xa verás. E que xa buscache sitio para vivir e todo iso? Sí, vou alugar o piso dunha tal Elena Souto. Ah, sí, é a dona do Varadoiro de Puntazás. Podo guardar isto por algún sitio? Sí. Agora é o teu despacho. Sí. Ei, aquí teño marisco para a boda do xuiz. Flipa, que te cajas. Que coriñas, que boca la teñen, Ana, cora tomamos o Raulo de Marisqueira. Están papudas. Vou facer un menú de carallo, che. Para a boda, non, va? O malo das bodas é botarlle o traxe da gravata, que smoking, que hace. Pero é un pinjuín, O traxe o que ten, que uns temos un don natural para levar a outros para seres pinjuíns. A mí que me ensinou foi o amigo este da Alain Delon. Veña, vai coser a negro e se botella unhas tapiñas para ir picando algo. Anímateme, profe, que é unhas recoriñas, veña. Non, gracias, Petrolo, non teño fame nin de marisco. Cálmate, pareces un flan. É que por esa mensaxe que deixei no contestador de Berta, que estou empezando a pensar que non foi boa idea, Belinda. Mira, a todos los homes faltamos un fervor na cabeza. Sí. É que Berta é tan Berta. Sei, ti sabes que igual reacciona mal. Mira, o único que sei é que non pode seguir así. Que sí, que non, que sí, que non. Sí, mira, agora está co Alberto ese. Ai, con ese non ten nada, digo cho eu. Non ten... Belinda, madriña querida, pero non ves, se está ali mentre se escoita a mensaxe que... Se está con el que? Vou quedar como un parvo. Por favor, que dramatismo. Vou ao dispensario. Que va a facer? Que vou facer? Borrar esa condenada mensaxe, é o que vou facer. Ai, por favor. Pago chisto despois, vale? Está tolo. Os mestres son cho que tallen. Un momentiño, Berta, son
Xavier. O medicamento que me deches funcionou. Ningún problema, non? Imos comer logo? Home, non. Veña, sei dun sitio preto de Cormelle estupendo. Veña, xa teño fame. E ti como sabes tanto dos sitios de Cormelle? Pois, o que eu vos diga. Mira, cando Andrés era como a ti, era un trasno, incorrexible, maleducado, e facía sempre o que lle daba gana. Vaya, pois, Luis, a próxima vez que me mande facer os deberes... Iria, un respecto, Vale. Carme, dime, por que non viñeches a boda da outra vez? Porque estaba un pouco enferma e non podía viaxar. Pero tiña unhas ganas de coñecervos, non nos sabedes ben. Queres ver o meu cuarto? Sí? Si, veña, ensínalle os debuxos que tes, mentre eu recollo. Hola, mamá. Hola, fillo. Agora veño porque teñoche algo que dicir, Vale. E unha cousa antes que me esqueza. O teu pai chega mañá. Vale. Que? Non paro de falar, non? Que exagerado es. É unha muller encantadora. Sí, ao principio sí, pero xa verás despois. Pois nós estamos encantadas con ela. Sí? Sí. Dixo algo da boda? Porque seguro que xa o quería controlar todo. Pois mira a ti. Non dixo nada. Nada? Non. Hola, xa estou aquí. Andrés, María, eu penso que xa é hora de que falemos da boda, non? Da boda? E que pasa coa boda? Pois pasar non pasa nada. Pero que falta pouco tempo e moitas cousas que cambiar. Claro. Teño unha sorpresa fermosísima. Mirade que cousa máis fermosa. Sí. Que traxe de boda. Sí. Con este traxe casei eu co teu pai. Estou moi emocionada. Pero non tiña por que se molestar, No, porque pero mira, pero mira, María. Sí. Mira que fermosura. Eu xa A que teño che queda outras... ben, Sí, pero eu xa teño traxe escollido. Sí, xa o vin, pero que esta é unha preciosidade, Sí. non? Sí. O traxe xa está aquí. Agora verá que falar da lista de invitados, que falta unha morea de xente. Pois vou buscar a lista de invitados e xa falades entre vos, vale? Vale. Veña. María. Que me vas a ensinar? Xa verás. Acordaste de que non sabía bailar o vals? Sí, xa sei que non sabes bailar o vals. Non sabía, antes. Señorita, concédeme este baile? Xa sabes bailar? Mira e asómbrate. Que nivelazo. Onde aprendiches? Pois vendo unha película de Fred Lancaster. Ou sería Ginger Astor, non me acordo. Se queredes, deixamos sós. Non. Eu estaba... Metiuse a ela na cabeza que tiñamos que bailar o vals da boda, o vals da boda, da miña nai, sí. non sei. Sí que te esforzaches, Fito. Si, é o que hai. Eu vou apagar o conto que xa... E que? Como van os preparativos da bodeira? Van ben, si. Os meus pais non fan nada máis que falar da boda. De que se vai non sei quen, de que se vai ser a mellor boda do mundo. Sí, igual que a miña nai. Pasa todo o día falando da boda cas amigas. Pois na miña casa, o malo é a nai de Andrés. Que lle pasa? Métese en todo. Si o que vou levar eu, o que vai levar miña nai, o que vai levar Andrés, despois as comidas... Si, as sogras é o que teñen, non paran de falar. Ao principio parecía moi simpática, non? Pero agora non é que nature. E toda nai que lle di? Que tiñamos paciencia con ela, pero tiña dela que ver, A boda é o día máis interesante das vosas vidas, que non sei que non sei canto. María. Sí. Mira, eu xa casei unha vez e sei como van estas cousas. Hai que controlar cada detalle porque é o día máis importante das vosas vidas. Sí. Pero eu non podo ir outra vez cun vestido longo. Entón este vestido a mí non me cae. Pero María, si con este traxe eu casei e gardeino durante moitos anos para que o levase a muller do meu fillo Andrés. Pareceme ben. Pero... Carme, falamos desto noutro momento. Sí.
Vale. Tes razón? Sí. Falamos do menú? Sí. Do menú encárgase Petróleo. Esa ten, pois, os entrantes, hai de primeiro salpicón de lagosta e tamén xarrete e non sei que outras cousas máis. Como lagosta? Sí. Lagosta? Sí. Pero, e os percebes? Porque os percebes son de por aquí, non? Hai tamén. Mira, unha pregunta logo sobre ese petróleo. Sabería preparar un solombo Wellington? Un solombo que? Mira, María, tanto ten. Eso pedímolo a un restaurante da Coruña, que son amigos meus, e xa está. Hai, por certo, que teñolle que mandar as invitacións. Pois haberá o que falar tamén con Petróleo. Como que con Petróleo? Sí. Ben, mira, hai unha cousa que hai que decidir xa, que é a torta de bodas. Xa está encargada na pastelería. Mira, así que podes elixir. Mira, que che parece? Esta, por exemplo. A mellor de todas. Vale? Sí. Bueno, pois de acordo. Xa está. Aguanta polo da agora. Vamos facer un descansiño e despois seguimos. Moi ben. Oi, as mudanzas. Cando chega o novo xuiz? Hoxe? Chegaba hoxe. Tens que falar con el para amañar os papéis do Varadoiro. Sí, xa lle dixen a Pitusa que eran moi urxentes. Ela dixeme que falara co xuiz, pero que pensa que non vai haber ningún problema. Eso espero, porque dependemos del. Se non asina dunha vez, podemos ter problemas co banco polas nóminas. Era o que nos faltaba. Tranquilo, home. En canto poida, falo co xuiz. Antes teño que acabar de amañar isto e recibir o novo inquilino. Oh, Elena, estás segura que queres deixar esta casa? Sí, vanme dar bastantes cartiños polo aluguer e eu prefiro vivir preto do Varadoiro. Sí? Ah, hola. Sí. Pois, que lle parece eso das 7 da tarde? Perfecto. Gracias. Era el, o inquilino. Se escuitaches que ven ás 7 da tarde, así que imoslle ter que dar a isto unha avanzadiña. Quen é o que ven vivir aquí? É un tal Carlos Porto. Porto? En que traballa? Non teño nin idea. Celso. Ei. Mira, este é Carlos Porto, o novo xuiz, Petróleo... Encantado, meu. Encantado. E Belinda. Son os que levan aquí o bar da confraría. Hola, Belinda. Hola. A ver un momentiño, por favor. Quero vos presentar aquí a Carlos, que vai ser o novo xuiz. Vaime sustituir mentre estou de lúa de mel. Pois eu son Manjui, son mariñeiro de aquí. Vaya, patrón, temos un barquiño aquí a medias Petróleo máis eu. Encantado, meu. Hola, eu son Paula, directora de Radio Portosás. Hola, Paula. E temporalmente caixeira do único tamén. Tamén. Oiche, ver isto. O xuiz novo. Ese é o xuiz novo? Oi, que me parece que a cajei outra vez só. Ela, espera. Que tal? Eu son Ladislao Couto, son letrado e máis son industrial tamén daqui da vila, Moito gusto. Encantado. Encantado, son Ramón Couto, dono de Industrias Couto. Benvido a Portosás. Cala, Ramón, eu son que dos benvidas. Celia Rey, alcaldesa de Portosás, pro que juste mandar. Os seus pés. Gracias. Toma Petróleo. Gracias, Desinfectan despois de lle dar o animales. Benvido. Gracias. Currás, ven un momentiño. Vouche presentar o novo xuiz. Non, deixa que me presente eu. Vostede máis eu xa nos coñecemos. Coñecémonos e non caio, Vostede vendeme 1 kilo de percebes. En veda. Xa se me está refrescando a memoria. Sí, home, sí. Pero os percebes non eran de daquel, eran de piscisfactoría. Entende? Os de piscisfactoría, como son de cultivo, pódense vender todo o ano, non ten... Xa, de piscifactoría, non? Iso cambiou todo, supoño. Eu tamén supoño, sí. Ben, pois, encantado.
E que, estaban vos? Xa nos veremos. Ei, meu home, que deixou Elena do Baraduiro unhas chaves para ti ou... Ah, sí, deben ser do piso. Gracias. Nada, o que queiras. Marchas? Sí, marcho, xa nos veremos mañana no Subezo, se acaso. Vale, veña, cóidate. Ata logo. Ata logo. Ata logo, Luis. A Boriño. Que? Cariña de grelo tes, ti? Nada, que... Nada, miña nai que segue empeñada en organizar a boda, non sei. Por certo, que quere percebes por o menú. O que? Sí, non sei que tipo de carne, que xa traera da Coruña. E ti? Que tiñas que falar ti co xuiz novo? Eu, nada, eu vendiño 1 kilo de percebes. Eu que sabía que quixera o xuiz novo, me amo. Anda, que ti tamén, tes unha puntería, estando en vida como están. Pero menos mal que dixen que eran de Pisis Factoría. E trajou? Home, trajounos todos, alá. Non, cara de papón, algo sí que ten, Ei, pero o día que saiba que non hai percebes de Pisis Factoría, ese día caixe unha. E a ti, Juan, se caen 2 se non estás calado, Pois xa está. Gracias por me axudares coa mudanza. Ben, eu marcho. E de paso levo isto. Espera que che acompaño. Teño que ir ao único mercar algo. Teño que ir vestida así. Perfecta. A que está perfecta. Veña, veña, que ainda hai que facer algúns retoques. Mamá. Estás... Sí, xa sei como estou, pero eu así non podo ir, entendes? Xa. E a miña nai? Pois andará por aí, convertendo a Iria nun intruído. Sinto moito, de verdade. Mire, é que non hai que anapare, non para de falar. Está convertendo a boda nunha feira. Xa. A lista de invitados, mira, medra cada instante. Xa, pero era visto. O máis inteligente, como sempre, é meu pai, que chegará 5 minutos antes de que casemos. Andrés, agora en serio, que pasou entre teus pais e máis ti para que estiveses tanto tempo sen falar? Pois que non lles gustou nada a miña decisión de deixar o consulting para vir a Portozás. Dixeron que estaba botando a miña carreira a perder e todo iso. Pero xa pasou. Seguro? Sí. Porque tú, nai, parece que fai desto unha vinganza. Eu quería unha boda sinxela, sen rebumbio, coa nosa xente e, sobre todo, sen tantos gastos. Xa, eu tamén, pero... Pois mira no que se está convertendo. Hola, Andrés, María. Ben, xa está todo listo. Inda que te teño que ver co traxe posto porque non me fío de ti, Ai, as flores. Sabía que me esquecía de algo. E as invitacións dos Gutiérrez e dos Arismendi, que ainda non as enviei. Adeus. Berta, son Xavier. O medicamento que me de... Berta, son Xavier. O Berta, son Xavier. O medicamento que me deches funcionou. Gracias. Que faz aquí? Hola. Que agotas aí? Berta, son eu. Teño que falar contigo para che dicir que te quero. Chámame canto antes. De todas as maneiras, chamareite outra vez, vale? Un bico. Quérote.
Eu é que non podo máis, de veras. Nós queríamos unha boda tranquila, pero o resto do mundo non. O resto do mundo quere converter nun acontecemento público. Sí, especialmente tú e nai. Especialmente miña nai, pesadelo. Si é que tiñamos que parar isto antes, e non agora é demasiado tarde. Non, sí, se foi culpa nosa. Ai, xa pensei que non daba chegado. É que non sei que levar á boda. Como? Que non sei que levar posto á boda. Irán todos tan elegantes que non me vexo. Non me vexo. O que faltaba, Melgacho tamén. Non, mira, acabouse. Decidido, nin listas de invitados, nin moreas de flores, nin nada. E que pensas facer? Pois dicirlles a todos que o sentimos moito, pero que a boda vais a celebrar como nos queríamos. Pois moi ben. E os preparativos todos que? Pois anúlanse e xa está. Estarás de acordo, non? Ai, eu estou. Pero con túa nai falas ti. Sí, falo con ela. Falo coa miña nai e que garda o seu traxe e os seus 300 invitados. Pero é a nosa boda e faremos o que queiramos. Non creo que me acaia o smoking. Que é vostede? E que fai aquí, pervertido? Non... Fora! Desculpe, non... Fora daqui. As explicacións á policía. Non é o que parece. A xente como a vostede ponme enferma. Non, verá, é que podes explicar todo. Son o novo inquilino. Que é vostede o novo inquilino? Sí. Pero, como se presenta así? Home, non é o meu costume. É que cheguei un pouco antes, non contaba con vostede, ata máis tarde e pensei que podía refrescarme, darme unha ducha. Bueno, xa. En fin, vostede debe ser Elena Souto, non? E vostede Carlos Porto. Ah, sí, encantado. Encantada. E se non é moito preguntar, que ven facer vostede a Portozás? Pois son o novo xuiz sustituto. Oín ben, é vostede o novo xuiz? Sí. Perdoe. Eu non é verdade nada do que dixen ali, é que... Non, é natural, muller. Eu pensaría o mesmo no seu caso. Perdoe, pero é que lle teño que pedir un favor moi urxente por os papéis. Xa. É que... Non sei se me deixa vestirme de xuiz. Sí, claro. Está vostede na súa casa, vístase. Moitas gracias, desculpe. Pódese duchar, Quere que lle prepare algo? Non, gracias, non se Está vostede na súa casa, de verdade. Moitas gracias. Desculpe. Cando deixaches esa mensaxe? Antes, cando... Non sei, fíxenos en pensar, vale, porque non nos esquecemos e xa está. Non, que o imos esquecer despois do mal que pasaches, non, non, explícamo. Foi por Alberto. Que pasa con el? Nada, que vin que aparecía por aquí outra vez, que ti te alegrabas tanto de velo que... Non sei, empecé a darlle voltas. Claro, entón decidiches chamarme para me dicires que... Bueno, non sei, iso que me dicías no contestador, non? Sí, iso. Ui, é tardísimo, teño que marchar. Ai, marchar a onde? Non me explicaches nada aínda. E que máis queres que che diga? Está
Tabas celoso? Sí. Vaya parvada, non? Non, de parvada non ten nada. É normal. É normal? Logo teño motivos para estar celoso? Perdón, quero dicir que entre ti e Alberto hai... Non. E que? A boda de Andrés parece que vai ser todo un acontecemento, non? Eso non ten parada. Vai todo por Tosás. Prácticamente toda a Coruña vai. Medio Carballo. A boda do século. A boda do século, che. A boda... Eu non acordo, Eu non acordo... Miña nai, unha boda como esa non acordo. Únicamente cando estiven eu na de Carlos e Diana, paz, descansa. Ai, sí, que fueras disfrazado de Pamela. No, calarás. Daquela ti estiveches convidado nesa boda. Ay, non lle faga caso, señor juiz, está chiflado. Home, convidado, que se di convidado non estaba, pero é daquela tiño moita relación con Singrid, que era unha princesa escandinava, era. A moza do Capitán Trueno, deixaron o Capitán. Non, ou seja, o que che dixo é que ela tiña moita relación, acalaba moito cos Windsor, que a casa de Ti Windsor. Windsor tens feito toda a vida. Eu nas praias de Inglaterra teño hecho un lotazo de É máis Windsor. por Baldaio. Chapa, aí tes, como puños, Me caje no tren das tres. Hola, Currás. Que tal, señoría, todo ben? Están vos os percebes de Piscifactoría? Sabes como se titula este libro? Percebeiros na Costa da Morte. Sabe lo que di? Eu non lle sei de moito ler, Pois, máis ben o curioso é o que non di. Porque non fala para nada de percebes de Piscifactoría. Que falta de ignorancia, mica. Pese ainda outro día na televisión unha reportaxe dicía que percebes de Piscifactoría como apoios que os hai. Que sí, Ladislau? Sí. Por certo, Carlos, como sabes que son o representante legal de Evaristo, algún problema, non? Pois sí. Este home colle percebes e vende percebes en tempo de veda. E iso é ilegal. Quen ti? Pero, xuiz, se me perdoa desta vez, eu prometo que nunca máis o volverei facer, Teño visto mellores defensas que a túa, Xuiz, máis eu ando todos os días aos percebes xogando unha vida, eu son un prova insolente. Que anque me queira que... É máis, xúrolle por estas, que non salto a veda máis nin descalzo. Pase por esta vez, pero que sexa a última, Veña, ata logo, vémonos na boda. Aburiño. Gracias por portarse tamén comigo. Isto non nos esquecerei na vida, que isto é... Chapa, 2 kilos ben pesados, Ti haberías de comprar un megáfono para cando chegaras cos percebes lá. Ovella. Melindre, que? Como vai a boda da outra señoría? Está todo preparado. Mañá en Portosás vai reventar. Pouco xuiz para tanta boda, creo eu, Ai, sí. É que grande rasqueta para tan pouco percebeiro. E non me chames melindre. A mí pa melindre. Chapa! Oila! Ai, que damos de muñeco. Non lle toques aos melindres. Bobo. Que é? Mañá vai ser un día perfecto, xa veredes. Inda que hai que ter en conta algunhas cousas, como é a chegada dos invitados. Mamá, podo falar contigo? Mira, xa falei co teu pai. Dixo que en canto chegue botarános unha man e irá a recibir a xente que vaya vindo. Mamá, espera un momento. Pero mira, Andrés, eu teño que pasar por a perruquería pois na primeira hora da mañá. Unha cousa que quero dicirvos. Non fagades nada sen o meu consentimento. Porque vos coñezo ben. Esta mañá. Non estades nerviosos? Non. Nada. Pois eu sí. Xa ves o que falaches con ela moitísimo. É que é imposible, María, ben o viches. E agora que? Agora que? Pois agora, o que menos me apetece é casar no medio de 300 invitados, dos que, por certo, non coñezo nin a metade. Eu tampouco. Entón, por que non casamos xa? Como que xa? Xa, agora mesmo, esta noite. Pero, Andrés, ti toleaches, é a xente. A xente que, María, é a nosa boda.
Que dis? Pódese saber que pasa para me sacar desde a cama a estas horas, porque ten que ser algo importante, non? Queremos que nos cases, Celia. Eu xa vos vou casar. Xa, pero queremos que nos cases agora mesmo. Agora, pero teño todo preparado para mañá. E a festa e a xente que... Celia, por favor, cásanos agora. Veña. Non vos sei casar. A ver... O discurso, os papéis para asinar... E que van ser as testemunhas, porque para casar necesitades dúas testemunhas. As testemunhas, claro, esquecime por completo. Pois vainas buscar. Sí, 5 minutos, vale? Bule! Veña. Estes homes. Ai. ¿Sí? Ah, hola, señorita Soudo. De acordo. Hola, Elena. Que tal? Sí, estou me instalando. Ah, por certo, esqueceu unha foto súa que acabo de topar. Sí, tamén hai outras cousas que deben ser súas. Sí, claro. Sí, podes vir recoller cando queira, sí. Moi ben. Desculpe, señorita, de Elena, que teño outra chamada en espera. Sí, vale, moi ben. Vale, falaremos despois. Hasta logo. Sí? Hola, Cristina, que tal? Sí, moi ben. Nada, estou me instalando. Tive un encontro un pouco violento coa muller que me alugou o piso. Non, xa cho contarei noutro momento. Non, incorpórome mañá mesmo. Non se queres que nos vexamos, vas ter que virte aquí. Sí, claro que teño ganas de verte. Sí, o xuiz titular casa mañá. Sí, estou convidado á boda e vou vir. Moi ben. Veña, xa te chamarei. Vale, sí. Eu tamén te quero. Sí, claro que te boto de menos, muller. Sí, de verdade, sí. Veña, adeus. Un bico. Chao. Nene, a que ven esta decisión de casar así ás presas? Porque estábamos fartos de tanta organización, tantos invitados e tanta rinclinter. Sobre todo da nai de Andrés, que mira aquí... Entendo che ben. Pero as ogras xa sabes como son, muller. Non hai que facerlle moito caso. Xa estamos, veña. Hola. Boas noites. Hola, boas noites. Eu non sei vos, pero non lle vexo moito xeito desta boda. Bueno, a ver isto. Pero as horas que son a casar así de estraperro non me parece moi católico, Todo o mundo esperando pola boda seria. Como sempre, ti non entendes nada. Mira, trouxeche os anéis. Os anéis, sí. Os anéis. Os anéis, te los ti, non? Ou ti? Os anéis. Eu creo que non. Sí. Teño. Aí. A pinta é que non temos outra porque non houve tempo para ser guapo ni nada. É por moito tempo que tiveses, ti non ias mellorar moito. Pero por unha vez cerrará a sacristía ou non? Hostia, outra vez, mira. Estás preparados? Sí, cando queiras, veña, Celia, veña. O home e a muller son iguais en dereitos e deberes. O home e a muller débense respetar e axudar mutuamente e actuar en interese da familia. Es que sin as lentes xa non vixo moi ben. Os cónxuxes están obrigados a vivir xuntos, a se gardaren fidelidade e se acudiren mutuamente. E de acordo aos dereitos que a lei me confire, declaro vos marido e muller. Ala, os meus parabéns. Perdoe, señor xuiz, pero ten que asinala. Sí. Asinala aquí, por favor. Veña. Seroli. E as testemunhas tamén. Veña. Pero eu sin ler non asino, Veña. E cala la boca e asinas. Veña. É que desfacer agora. A xente está esperando que casedes mañán. Pois nada, dicelles a todos que iso, que preferimos casar así e que marchamos de viaxe agora mesmo. Bueno, pois que o pasedes ben. Gracias por todo. Veña, divertirse. Viquiño. Veña. Pois quer saber que é emocionante. Estou me desestabilizando, cara. Toma. Pois a min pareceme super romántico que Andrés e María casaran pola noite e escaparan de lúa de mel, como en Gaviota. Unha telenovela divina. Se podían ir ao carallo tamén. Todo o mundo aquí esperando por eles, pendente deles, a ver se viñan ou non viñan. Por lo menos podíanse despedir, non?
Estas cousas sonche así. Tes unha routada e xa está. Cando manda o corazón, non lle hai que facer. Que saberás ti, Monchiño, que saberás ti se confunde o corazón coa tarxeta de crédito, home. Calarás, bruxa. Cálate, home. Ladislao. Sí? Evaristo Currás non vai vir? Non lle sei, xuiz, porque está medio protosás agripallado, eu que sei. Que hai algún problema? Non, de momento non hai ningún problema, pero... souben que hai percebes no menú. Sei tamén que están en veda. Daquela ti, como letrado de Evaristo, pois poderías advertirlle que se volve coller percebes en tempo de veda daquela si podemos ter algún problema. Ajá, eu debila por esa, xuiz, pero tamén que se non houvese algún problema de que viviríamos no sistema judicial, non? Saúde, xuiz. Que desgusto. Estragar unha boda tan ben organizada. Por iso mesmo non lles gustaba a túa idea. Tes razón. Ás veces póñome tan pesada, non si? Dame que sí. Hola. Hola, Elena. Hola, Elenina, que tal? Hola, que tal? Hola, bonita festa, non? Sí, bonita festa, sí. Oi, sabes que con traxe tamén estás moi ben, Señor xuiz, veña, que lle vou presentar unha xente. Moi ben, desculpa, Elena. Que? Adrianciño, que? Falaches co xuiz? Sí, falei. Pero non dos papéis do Varadoiro. Así que estiveches con el, Sí. E que che pareciu? Para os calzóns, ten bo gusto. A ver, o que? Os solteiros agora aproveitade, abrindo champaña, eu que sei, che. Moita prisa tes ti. Xa que non está vosotros, veña, voltemos. Ven. A Fito non. Estamos secos. Lois.